Ola, son Raquel Sermade, son muralista, estou aquí no Monte das Moas, no Instituto de Coruña, e, veño a dicirvos que eu falo galego porque é a nosa lingua. Ola, chavalada, que tal? Como estades? Son Federico Pérez, actor, ou que vos queirades, e nada máis que vos quería animar a que faledes galego hoxe, mañá, sempre, porque, bueno, é a nosa ferramenta de comunicación, así que, xa sabedes, aquí tamén se fala. Ola, que tal? Eu son Carlos Meixide, son escritor e son do barrio da Gaiteira, na Coruña, e simplemente quería dicirvos que no meu barrio, na Gaiteira, sempre se falou moito galego, fálase moito galego e espero que se siga falando moito galego por moitos anos, porque é a nosa lingua e que diaños en que imos falarlo. Un aperto. En Radio Marca Coruña, a emisora do deporte, defendemos o noso idioma. Estamos no 106.8 da FM, aplicación móvil e radiomarca.com. Aquí tamén se fala galego. Ola, son Leticia Irín, profesora de literatura na área de filoloxías galega e portuguesa da Universidade da Coruña e exalumna do Instituto de Educación Secundaria Monte das Moas tamén da Coruña, lugar onde pasei tan bons momentos tanto a nivel académico como persoal. Actualmente estou a realizar unha estadía de investigación ao outro lado do Miño, en Portugal, concretamente nesta maravillosa cidade do Porto, e aproveito que estou aquí para facer referencia á unidade galego-portuguesa que atinxe tantos aspectos, entre outros, a lingua. Aquí tamén se fala galego. Son Aida Sacoiroa. Eu son Xoan Curiel. Estamos aquí moi preto de Central Park e do Guggenheim Museum en Nova York. E estamos apoiando esta iniciativa porque aquí tamén se fala galego. Ola, chámome Uxía Pedreira, son cancionista da Mariña e aquí tamén se fala e pertencemos a eses 265 e pico millóns de falantes de galego no mundo. Ola, moi boas, son Brais Morán, músico galego, falo galego, canto en galego, compoño en galego, penso en galego, escribo en galego e vivo na Coruña. Aquí tamén se fala galego. Aquí tamén se fala.